Vos días, compañeros y compañeras. Nesta semana da poesía queremos homenaxear a dous poetas extraordinarios de Celanova, recitando algúns dos seus poemas máis fermosos, Curros Enríquez e José Emilio Ferreiro. José Emilio Ferreiro e Curros Enríquez. Grazas polo vosso legado e por facer que a poesía nos enche o corazón de emocións e ganas de seguir o camiño que comezaste des vos. Que la gaxa! Pasaron os cabalos da noite e veu a Alba. Madre, isto é o país do pranto. Pasaron os cabalos da noite agallopando. Madre, isto é o país do pranto. Como un vagalume senlleiro, estar quixera cheo de luz nos carreiros. Pasaron os cabalos da noite como un vento mouro. Madre, os cabalos deixaronme orfo. O vello canta unha lembranza. O mozo canta unha esperanza. Pou meu, país que cantas, érguete e anda. O Maio, aquí ven o Maio, de flores cuberto. Puxéronse a porta cantando los nenos e os putos furados pra min estendendo pedironme crocas dos meus castiñeiros. Pasar, rapaciños, calados e quedos, que o que polo de hoxe pagamos non teño. Eu son polo pobre do povo galego, pra min nunca hai maio, pra min sempre inverno. Cando eu me atoparé de donos liberto e o pan non me quita en trago que se préstemos, e como os do abade florecen os meus seios, chega dobra entonces o maio que eu quero. Inverno, chove, chove na casa do prove, e no meu corazón tamén chove. Dor da man encallecida, dor da xente atarecida de frío por os camiños. Dor dos vellos e meniños, dor dos homes deserdados e dos que están aldraxados. Mágoa da ferida llea, e dor dos que están na cadea, nos que sombren a injustiza e viven máis a cobiza. Mágoa e loito por tanto pranto que escoito, no meu peito, sulagado, soturno, fondo, calado, un río de amor se move. Chove. Chove na casa do prove, e no meu corazón tamén chove. Deitado frente ao mar, eu falo porque sí, porque me gosta, porque me peta e quero e dame a gana, porque me saía de dentro. Alo do fondo dunha tristura cera que me abrazo a ver tantos patufos desligados. Pequenos mequetrefes sin raíces, que pola garabata xa non saben afirmarse no amor dos devanceiros. Falar, afalan a, afala dos avós que temos mortos, e se, cos rostro erguido, mariñeiros, labregos do linguaxe, remo e arado, proa e rei e sen. Eu falo porque sí, porque me gosta, e quero estar cos meus, coa xente niña, perto dos homens vos que sofren, non, unha historia contada noutra niña. Non falo para soberbios, non falo para os ruís e poderosos, non falo para os fichados, non falo para os estúpidos, non falo para os valeiros, que falo para os que aguantan, rexamente, mentiras e justicias de cotío, para os que son e choran un pranto cotidiano de volvoretas, de lume vento sobre os ollos luz, e non podo arredar as miñas verbas de todos os que sofren deste mundo. Rosalía de Castro, 1885. Do mar pola orela, mirei na pasar, na fronte unha estrela, no bico un cantar. E vina tan soa, na noite sin fin, quinta recei pola pobre da tola, eu que non teño que rece por min. A musa dos pobos, que vin pasareu, comesta dos lobos,
como esta se veu. Os osos son dela, que va a desgardar. Ai, dos que levan na fronte unha estrela. Ai, dos que levan no bico un cantar. Digo Moraima cando se mete esperanza. Digo Moraima e ponse azul a alba. Cando quero soñar, digo Moraima. Digo Moraima cando a noite pechada. Digo Moraima e ponse a luz en marcha. Cando quero chorar, digo Moraima. Digo Moraima cando a anguria me baza. Digo Moraima e ponse a mar en calma. Cando quero sorrir, digo Moraima. Digo Moraima cando a mañá é clara. Digo Moraima e ponse a tarde marcha. Cando quero morrer, non digo nada. E mato no silencio de non decir Moraima. Eu en ti, eu xa te busquei cando o mundo era unha pedra intacta. Cando as cousas buscaban os seus nomes, eu xa te buscaba. Eu xa te procurei no comezo dos mares e das chairas. Cando Dios procuraba compañía, eu xa te procuraba. Eu xa te chamei cando soi a voz do vento suaba. Cando o silencio chamaba polas verbas, eu xa te chamaba. Eu xa te enamorei cando mora nunha folla branca. Cando a lúa enamoraba as outras cumes, eu xa te enamoraba. Sempre, dende a lei dos tempos, eu na túa alma. O teito é de pedra. De pedra son os muros e as terras. De pedra, o chan e as raíces. As portas, as cadeas, o aire, as fenestras, as olladas, son de pedra. Os corazóns dos homes que non se expresan, feitos, están tamén de pedra. E eu, morrendo nesta longa noite de pedra. Nouturnio, da aldea de Xana, fumegan as tellas. Detrás dos petoutos vai pondose o sol. Retornan proseiros coa noite as ovellas, tiscando nas beiras o céspede mole. Un vello, arrimado nun pau de sanguiño, o monte atravesa de cano final. Vai canso, unha pedra topou no camiño, e nela sentouse pra folgos tomar. Ai, dixo, que triste o estou. E un sapo que oía repuxo, cro, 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 cro. As ánimas tocan tal noite como esta. Queimouse a casa, morreu mi a muller, ardeu mi a xugada na corte, e a besta, na terra a semente botouse a perder. Vendín pros trabucos, bacelos e hortas, e vou polo mundo entón a pedir. Mais, cando non topo pechada as portas, os cans amealas e fame fuxir. Monólogo do vello traballador. Agora, tomo o sol, pero até agora traballei 50 anos sin sosego. Comigo pan suando día a día, nun laburar arrigo. Gastei o tempo co xornal dos sábados. Pasou a primavera e veo o inverno. Viño patrón a flor do meu esforzo e a miña mocidade. Nada teño. O patrón está rico a miña conta. Eu, a súa, estou vello. Ben pensado, o patrón todo mo debe. Eu non lle debo nin siquiera este sol que agora tomo. Mentras o tomo, espero. Cantiga para dormir un neno. Celanova ten un vento. Celanova un vento ten. Un vento peregrinante. Un vento que va de vento. Un vento que máis que vento. É un timoso roncón. Fumando polos tellados con grave tristeiro son. Este vento vagabundo. Vai coa lúa, ven co sol. Vai cos mozos, ven cos vellos. Vai coa neve e ven coa flor. Vai coas nubes e xeiras por caminhos de romase.
E con palmiro da chuvia de Benicán da paisaxe. De día vai cos pesaros e anda a brincar polas hortas. De noite ven cos morcegos e anda a petar polas portas. Meu neno, non teñas medo, que iste vento meu amigo. En que aromas polas rúas non te levará consigo. Polos camiños de Cans, a voz do vento soñeco. Ai, que se miña quedache na gasolina. Nos areares de Cans, muros de noite seguían. Ai, que se miña quedache na gasolina. As ondas do mar de Cans, as dedos se contraían. Ai, que se miña quedache na gasolina. As limotas sobre Cans, soños de medo crecían. Ai, que se miña quedache na gasolina. Baixos tellados de Cans, ante o rollo de agua fría. Ai, que soñía que gache María Soluna.